Ben, vou empezar por anunciar xa o apoio a esta proposición non de lei que presenta Alternativa Galega. Apoio a proposición de lei polo que ten que ver coa irregular actuación da Consellería de Industria respecto dos expedientes. Apoio a polo que ten que ver coas peticións de revisión da normativa para impedir a fraude na medición e facturación do consumo da electricidade polas empresas eléctricas. E o apoio a, aínda máis, para reclamar da Xunta do Estado que tome medidas para reducir a dependencia e a factura enerxética. Lévase falado moito da regulación do sector eléctrico, das relacións do Goberno do Partido Popular coas eléctricas e do poder do oligopolio eléctrico no réxime político actual. Xa falamos en máis dunha ocasión neste Parlamento da regulación do sistema eléctrico que estamos a sufrir e que, quedou patente a vontade da Xunta de persistir no modelo actual que favorece o oligopolio eléctrico. As denuncias fundamentadas nun traballo de investigadores da Universidade da Coruña non serviron para sacar de boca do portavoz do PP unha resposta razoada da súa negativa. Como sempre, a única razón do Partido Popular para oporse a esta proposición non de lei será a aplicación da súa maioría mecánica que teñen nesta Cámara. Nin a fraude demostrada nun serio traballo de investigación, nin a advertencia do incumprimento da Directiva 72 de 2009 da Comunidade Europea respecto de establecer un procedimento de tramitación simplificada de autorizacións para productores de pequena potencia destinada a autoconsumo eléctrico e xeración descentralizada serviron para mudar nada. Pode máis a sumisión aos poderosos que a vergoña. A fraude no cálculo do déficit da tarifa e do prezo da electricidade que pagamos consumidores pequenos e grandes non é que non lles preocupe. Polo contrario, mostran estar empeñados en amparala e mantela. Co Partido Popular nos gobernos, a regulación non mudará, mentre as eléctricas non se lles ocura outra regulación que as favoreza aínda máis. Tampouco son máis optimistas respecto dos labores de inspección que teñen encomendadas as administracións. Cando se trata de favorecer os seus, a Xunta de Feijóo sabe buscar colaboradores nas delegacións das súas consellerías. Lembramos a fraude dos cursos de formación para persoas desempregadas, 20 millóns de euros destapados na Operación Z, ou volvendo a enerxía eléctrica aos transformadores vellos que certificaban como novos para pagarlle subvencións millonarias a gas natural. Só cando tropezan con funcionarios ou traballadores honrados e valentes, quedan en evidencia cal é a política que fan as consellerías do Goberno de Feijóo. E digo valentes porque xa non serían os primeiros traballadores e traballadoras despedidos por denunciar a corrupción do Partido Popular. E lembro os traballadores da Cámara de Comercio de Pontevedra, un auténtico escándalo de abandono de responsabilidades e de permisión da corrupción por parte do Partido Popular. Oxe, si está aberto xa o xuízo por esa corrupción que vostedes negaron e que vostedes permitiron que pagaran os traballadores despedidos. Agora, de novo, estamos diante dunha evidencia dunha consellería que está parando a fraude e novamente en favor dunha eléctrica en presuicio das persoas consumidoras. E este interés en favorecer a gas natural e as grandes eléctricas o que leva o PP a negarse a reclamar unha tarifa eléctrica galega. O positivo é a asistencia con maior presencia cada vez de organizacións, como dice, que dan apoio aos consumidores estafados e plantan cara ao poder do oligopolio do goberno. O positivo é que cada vez máis voces cualificadas denuncian a estafa a que estamos sendo sometidos os galegos e galegas por parte das eléctricas e a súa relación coas portas xiratorias. Unha grande escala a nivel estatal que garante que paguemos a electricidade máis cara da Unión Europea. As cousas poden comezar por mudar cando os consumidores grandes e pequenos se unan para loitar contra a fraude das eléctricas. Ao menos, en ano electoral, como no que estamos, se cadra o Partido Popular lavaba a cara anunciando unha investigación sobre as denuncias que se mencionan na proposición non de lei. Pero o que máis me preocupa é ata que punto a corrupción que se irradia dende a cúpula da Consellería de Industria e dende os cargos de confianza pode acabar afectando a persoas honradas que traballan na Administración. Para rematar, non agardo nada da antipolítica do Partido Popular, estou convencida de que unha vez máis aplicarán a súa maioría mecánica e sigarán tentando agochar a corrupción que practican para seguir mantendo nos seus cargos e aumentando os beneficios aos seus amigos das eléctricas. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario.